Boas tardes a todos, moitas gracias por vir. Eu vou presentar a Borxa, que é o protagonista da tarde de hoxe. Borxa Colmenero traballa como abogado na asociación Acouga, que é unha asociación de consumo para os consumidores galegos. Cando temos problemas recurrimos a esta asociación para que nos defenda. Vou vos contar un pouco como chegamos nós a onda eles, a onda Acouga. Cando en febreiro do ano pasado se presenta, se publica o Parque Eólico de Troitomil, e vemos que hai que presentar alegacións, que temos un período moi cortiño de 30 días para darlle resposta, e que estábamos completamente perdidos á hora de ver por onde arrancaban esas alegacións. Nos empezamos a traballar en rede con xente da parroquia en Sanamede, compartindo a experiencia de ler eses proxectos, de desglosalo e de intentar entender de que maneira nos afectaba a todos, porque era un proxecto que para nós era completamente novo, que non sabíamos de que ia o asunto, que non sabíamos como nos iba a afectar as familias que vivimos neste territorio. Empezamos a facer as alegacións. Contamos con unha base pequeniña que tiñan unha asociación da Costa da Morte que se chama Petón do Lobo, que fixo a parte medioambiental das alegacións. E nos, partindo dai, intentamos incorporar outra serie de cousas que a nos parecían tamén moi importantes, porque afectaban moi directamente a nosa calidade de vida, máis alá do que era o tema medioambiental, e que afectaban tamén o noso patrimonio. Entón, houve un día que, cando xa tiñamos as alegacións máis ou menos elaboradas, claro, non tiñamos ningún abogado no grupo, foi cando empezamos a pensar quen non las podía revisar. Entramos en contacto con Acouga. Eu recordo que chamei, colleume Beatriz Guiance, mandeille as alegacións, mandeille o proxecto, en un ou dous días chamoume e díxome: mira, isto de Troitomil non é un parque eólico. E dixen eu: como non é un parque eólico? E dixeme que isto é un espolio urbanístico, e que onde se viu un proxecto como este que teña tantas aldeas completas dentro. E que isto é un disparate, porque tendes o problema de que vos quedan as casas dentro, que vos queda tamén o urbano, que non é só o que pasa no monte. Claro, nos non tiñamos claro que había un problema, pero non tiñamos moi claro como solucionalo. Entón, Beatriz díxonos: mira, vai poñerse con isto Borxa Colmenero, que é un abogado que xa leva traballado en outros parques eólicos, que, nós xa, entre outras cousas, polo que chamábamos a eles, era porque xa sabíamos que estaban traballando en outros parques eólicos. Agora mesmo acaban de ter unha sentencia a favor moi esperanzadora en relación ao Parque de Sasdónigas, que está lá nas terras de Mondoñedo. Borxa revisounos as alegacións, doulle un pouquiño de xeito a aquelo que nos tiñamos, e a partir dai foi como nos fomos compartindo as alegacións coa xente da parroquia, coa xente das parroquias do lado, e empezando a entender como iba este proceso, non? Eu creo que é moi interesante escoitar o punto de vista de un abogado que nos poda, de algún xeito, ir dando pistas do que nos ven por diante, porque é certo que hai un informe negativo para 3 dos parques eólicos da Baña, pero quedan en pé os outros 3, quedan en pé, quero dicir, por agora aínda non hai un informe, pero quédanos unha longa pelexa por diante. Temos que ser conscientes de que hai que dala, porque senón
o patrimonio das nosas familias está en perigo. Quero dicir, non vale o mesmo unha casa dentro dunha poligonal que unha casa fora da poligonal. Os estudios din que en Alemania, por exemplo, que teñen xa todo bastante sistematizado, unha casa que cae dentro dunha poligonal perde o 40% do seu valor. O 40% do seu valor. E iso temos que telo moi claro e pensar moito o que significa para cada un de nós. Porque a día de hoxe podemos decir, bueno, pero a miña casa ten un valor de uso, eu non a vou vender, tampouco me importa tanto que vala máis ou que vala menos, pero temos que pensar que o mellor, nun momento dado, pois alguén da familia necesita ter cartos en liquidez e necesita ir a un banco a hipotecar a casa. Pois o tasador da casa non nos vai a dar o mesmo hoxe que a casa está fora da poligonal que o que nos vai a dar no momento en que estea dentro da poligonal. Vai nos dar o 40% menos. E iso é algo que temos que ter moi claro. Daqui para diante, espéranos, eu creo que unha larga pelexa, pero creo que vale a pena dala porque nos xogamos moito. Eu creo que agora que nos explique un pouco Borxa a situación e pouco máis. Moi ben, pois nada, moitas grazas por me convidar, moitas grazas, Carmen, pola presentación. Non sei se vos importa que saque a máscara, que igual falo mellor, non sei se alguén ten algún problema, sí, que temos distancia. Nada, iso, moitas grazas polo convite. Efectivamente, nos no despacho de Xoán Antón Pérez Lema, que é o despacho para o que eu traballo, levamos o asesoramento da ACOUGA, que ten como unhas liñas de traballo a defensa dos dereitos dos consumidores e usuarios, pero en definitiva dos veciños e veciñas que se ven afectados por parques eólicos. A miña idea de facer esta charla era máis, se vos parece ben, facela case como un coloquio, porque seguro que son máis interesantes as preguntas que tedes que o que eu vos poido ao mellor contar. Entón non dubidedes en interrumpirme, preguntarme, ou mesmo eu fago unha pequena exposición e logo facedes as preguntas, que seguro que así podemos afinar un pouquiño máis. Cando falamos dun parque eólico, fundamentalmente do que falamos é dunha instalación moi complexa, que non só atinxe o que se ve desde lonxe, que son os muíños, senón a toda unha instalación que abarca unha liña poligonal, coñecida, denominada como poligonal, e toda unha serie de infraestructuras que se crean dentro e que van transformar a realidade dos territorios que forman parte desta liña poligonal. Cando hai un proxecto dun parque eólico, o primeiro que hai que analizar é ver cuáles son as características dese parque. O que aquí vemos no Concello da Baña, pero isto é algo que afecta en boa parte dos concellos do país enteiros, porque non estamos falando dun proxecto moi concreto, dun fenómeno localizado aquí, senón que isto é unha problemática de país, dunha enxurrada eólica esparexida por todo o territorio, ¿no? De norte a sur e deste a oeste. O primeiro que temos que ver é que parques, se hai un parque, se encontramos varios parques, e aquí o primeiro que vimos é que se trataba de que había 6 parques competindo nun mesmo territorio. Eso sí que o facía excepcional, non hai outro caso, o sea, eu non coñezo outro caso, nin levamos outro caso como este. Sí que lle dá unha especialidade onde hai unha competencia de 6 parques, 3 de carácter estatal, 3 de carácter autonómico, que inician o procedemento para conseguir unha autorización administrativa que permita pôr en andamento o parque. Parece que os parques de carácter estatal obtiveron unha resolución desfavorable da parte da administración autonómica e que non van continuar. Pero isto tamén é a situación no punto no que están. Pero os de carácter autonómico son os que sí que están en andamento. A diferencia entre un parque autonómico e un parque estatal é a potencia que teñen. Pero realmente, cando falamos de potencia, sempre é unha potencia relativa. Na medida en que se pode haber varios parques coexistindos, pódese fraccionar a potencia en varios parques. De tal maneira que o sistema de acceso á autorización e licencia pola vía autonómica é máis fácil que pola vía estatal. E isto é o fenómeno que nos estamos encontrando prácticamente en todo Galiza.
que estamos ante parques que optan por acollerse aos trámites que son máis sinxelos para poder leválos adiante. Ben, é importante tamén, antes de continuar, saber a diferencia entre a autorización administrativa e a construción do parque. Temos a sensación, isto é unha sensación, pero baseada na experiencia, no estudo do traballo feito, non só desde o noso despacho, sino polo resto de compañeiros e compañeras que se dedican a isto no mundo xurídico ou de institucións como é o Observatorio Eólico de Galicia, de que pode que estexamos vivindo unha especulación eólica. É dicir, que todas as licencias que se están tramitando non todas acabarán construindo parques, senón que haberá unha poxa logo no mercado para estas licencias, non? Porque desde a autorización á construción do parque non é inmediata, temos un período de 5 anos para decidir se o parque se construe ou non, e unha vez que aínda dentro dese período pode haber algún tipo de prórroga ou un inicio, un comezo que non ten por que finalizar inmediatamente. Pode que haxa especulación. Por iso, hai territorios onde hai varios parques competindo. Hai varias empresas que teñen moito interese en ter as licencias. Mesmo hai empresas estranxeiras que teñen un bo número de parques por todo o país que o que pretenden basicamente especular con estas licencias nun futuro que cada vez parece máis próximo de escasez de enerxía. Porque vai ser moi, en termos de mercado, moi interesante. Non? Onde están os dereitos dos veciños e das veciñas neste mercado internacional de enerxía que nos colocan aí no noroeste da península como un punto estratégico de toda Europa? Porque a acumulación de parques eólicos que se dá no noroeste peninsular non se dá prácticamente en ningún sitio de Europa neste momento. Hai toda unha estrategia europea para a instalación, incluso de empresas do norte de Europa, que, en fin, como no caso de empresas de Noruega, non? Que coidan moito o medio ambiente, non? Ali en Noruega teñen uns fiordos preciosos, pero en vez de instalar ali os seus eólicos, nos queren instalar a nós para eles lucrarse e conseguir a enerxía, non? Entón, iso é algo que debemos ter en conta porque non só hai unha dimensión xurídica, senón que hai unha dimensión social ou unha dimensión política detrás disto, non? É que é interesante. Ben, cando concurren varios parques, debemos estar moi atentos para denunciar esta situación. E cando digo denunciar, digo que todas as persoas que o consideren, cando hai o período de exposición pública, que cando se inicia a tramitación e unha vez pasada a fase inicial na que a administración entende que a documentación que se achega por parte da empresa promotora cumple os requisitos mínimos, exponse ao público para que poidan facer alegacións. Ese foi o caso das alegacións nas que nós estivemos asesorando. Nesas alegacións é moi importante, tanto as que xa se fixeron, porque se poderán ampliar, poderase profundizar, explicareivos como dos parques que aínda non están no período de exposición ou de outros proxectos que poida haber no futuro. Porque pode ser que un territorio hoxe decida non ir para adiante o proxecto eólico, pero no futuro sí. Por tanto, é unha expectativa que está aí latente para o mercado eólico. Entón, obriga de algún modo como unha certa concienciación que non perde, non debe caducar, non? Cando se consigue, por tanto, pasar este primeiro filtro e hai un período de exposición pública, a nosa recomendación é que todo o mundo que entenda que se pode ver afectado por este parque, alegue. Cuáles son as 4 cousas que se deben alegar sempre? O primeiro é saber se estamos ante un posible fraccionamento irregular do parque. O que vos contaba, que diferentes parques coexistan nun mesmo territorio, que iso non sexa unha mera coincidencia de que varias empresas deciden nun mesmo sitio competir, senón que haxa unha estrategia detrás de fraccionamento artificial do parque que permita construir un macroparque nese territorio. Aquí podemos comentar o caso desas Dónigas, do Parque desas Dónigas, porque o podemos aplicar tamén no noso contexto, como o promotor, de forma artificial, dividiu o territorio en 2 parques. Cada parque conseguiu a súa licencia, despois do período de exposición pública e alegacións, entendeu a administración que as declaracións de impacto ambiental eran conforme á lei. Que acontece? Que eran conforme á lei se tiñamos en conta que só eran un parque e outro parque diferente. Cando se pudo acreditar
que detrás había unha estrategia da empresa de dividir en 2 parques, sin prexulgar se esa estrategia era unha estrategia feita con unha intención ou con outra, non? Mesmo admitindo, en que sexa os meros efectos dialécticos, que se trataba dunha estrategia que non buscaba prexudicar os intereses de ninguén, esa estrategia non estaría permitida, non? Por qué? Porque a coexistencia de máis de un parque multiplica os efectos negativos sobre o territorio. Iso é o que se chama os efectos sinérxicos e acumulativos, e que hai que ter sempre en consideración. Pode que se este é a miña vivenda e teño un eólico aquí, me cause un dano que non sexa suficiente para digamos, tumbar unha declaración de impacto ambiental, pero se logo teño outro eólico aquí, e outro eólico aquí, e outro eólico aquí, pode que ningún deles, considerado individualmente, me afecte, pero os efectos sinérxicos e acumulados de todos, desde logo que me van a afectar. Se temos en conta ese efecto global, podemos intentar tumbar ese parque, ou polo menos evitar que se construa algún deses parques, non? E isto é importante, porque aquí este territorio está afectado, como mínimo, por 3 parques seguro, e latentemente por 3 que de momento non van para adiante, non? Entón, iso significaría unha acumulación de efectos negativos terrible, non? Para os que vivides aquí, non? Isto é moi importante, por tanto, analizarlo, e telo en conta, estudiar moi detalladamente estes parques eólicos ata onde chegan, non? Porque unha cousa é tamén a coexistencia de muiños e outra cousa é a coexistencia de poligonales. Eso comentámoslo un poquinho máis adiante, seguro que o preguntaredes. Porque a poligonal o que marca é o perímetro do parque, o perímetro máximo. Pero tamén pode permitir a extensión do parque, porque a lei permite a repotenciación de parques. Pode permitir, no seu caso, incluso a ampliación do parque. Por tanto, un pode pensar, bueno, eu quedei libre, por tanto, non teño moito interés tampouco en recurrir, eu a casa, como decía Carmen, eu a casa non a vou vender, eu tal. Pero no futuro, podeste ver afectado e xa será inevitable. Xa non poderás facer nada, xa non poderás alegar nada do que aí afectaba. Por tanto, os tempos son importantes, non? Telos en conta. A segunda cuestión que hai que analizar cando un parque se vai instalar é o patrimonio cultural e arqueolóxico que se vai ver afectado. Isto, desde logo, ten unha dimensión social e comunitaria moi importante. Claro, se tú vives nun territorio que, por exemplo, pois ten restos arqueolóxicos, mámoas, neveiras, estamos nos xacementos de todo tipo, non? Teñen un valor altísimo en termos culturais e de comunidade, non? Non só somos casas e propiedades, sino que somos cultura, non? E, por tanto, iso debe ser protegido. E debe ser protegido primeiro pola administración pública, que é quen ten a competencia. Primeiro pola administración autonómica, tamén pola administración local, que é un papel moi importante que lle toca aos concellos. E aquí hai unha doble dimensión que tamén é interesante. Unha cousa é a catalogación de todos os bens e todo o patrimonio cultural que hai no territorio, que normalmente é respetado sempre, salvo en parques que son auténticos despropósitos, as propostas. Os que se están facendo fanse relativamente ben. É dicir, os estudios de impacto ambiental teñen en consideración todo catalogado. O que acontece é que hai moito patrimonio cultural que non está catalogado. E iso é o que debemos ter en conta. Porque é o que pode permitir denunciar esta situación e permitir que se catalogue primeiro e despois que teña efectos despois. Esa labor é importantísima dos concellos, porque os concellos son os que deben coñecer perfectamente o seu territorio e tamén, digamos, dos veciños, da sociedade civil organizada, defender o seu propio patrimonio. Porque defender o seu patrimonio permitirá además defender os seus dereitos. Ten unha dimensión económica inevitable. Claro, é certo que aquí xusto na Baña coincide que tal e como están proxectados parece que non hai casos moi sangrantes, digamos, non? De patrimonio, pero temos casos onde se chantaron muiños case sobre restos arqueolóxicos, pero encima, literalmente, non? Chegando a alegar incluso a empresa promotora que iso además axudaba a sinalizalo.
Claro, se xa sabías onde estaba o muiño, xa sabías onde estaba un xacemento ou tal, non? Ou no caso da Serra da Groba, onde se colocan prácticamente ao lado de restos arqueolóxicos que catalogados de, bueno, pues, hai 6.000 anos, non? Estamos falando de unha auténtica barbaridade en termos de defensa do patrimonio cultural. Pero tamén hai máis patrimonio cultural. Aquí temos un patrimonio cultural moi importante que é o Camiño de Santiago. Sei que aquí, además, tampouco hai unha afectación directa, co cual tampouco sería unha arma de defensa, pero na maior parte dos casos pode ser unha arma de defensa. E, de novo, non só o Camiño de Santiago nos traxectos que están recoñecidos pola lei, senón que estánse descubrindo constantemente novos camiños. Dado que aí aproveitámonos de que a Administración Autonómica por unha cuestión estratégica da importancia que ten o Camiño de Santiago a nivel turístico, económico e social para todo Galiza, especialmente para Santiago e a súa comarca, a protección é máxima. Entón, digamos, a veces a ter a sorte de coñecer se o Camiño de Santiago pasa, pois, ou algún tramo que históricamente se poda asociar, pois ten interese polo de manifesto, porque será aí cando toque defender os dereitos que poden limitar de algún xeito o propio camiño, ou seja, o propio parque, non? O terceiro límite é o patrimonio ambiental. A mí pareceme moi importante. Aquí encontrámonos sempre con unha dificultade, é que a veces é difícil coñecer ese patrimonio cultural de forma exhaustiva. É unha cuestión case de expertos, non? De biólogos, de zoólogos, zoólogas, biólogas, claro, e de outros especialistas nas áreas, non? De se temos ou non temos patrimonio ambiental, de flora e fauna, fundamentalmente, que haxa que protexer, e ten moita relevancia, non? E ten relevancia non só pola defensa desa flora e esa fauna, lóxicamente, senón porque é unha arma xurídica magnífica. De feito, é das poucas armas xurídicas que poden chegar ao final a tumbar un parque eólico. Porque todas as demais son case sempre subsanables. É dicir, pode que incluso, isto falábamos fai moi pouquiño nun tema dun parque eólico, porque as alegacións que se interpuxeron acabaron facendo que ese parque fora adiante. É dicir, a empresa decía, moi ben, decidesme que isto está mal, eu modifico, corrixo, e o meu parque eólico logo é conforme a lei. De algún modo, as alegacións dabanlle pistas de como debía facelo, non? Era un pouco, porque se conseguiu o efecto contrario do que se buscaba. Pero, na cuestión do patrimonio ambiental, aquí non hai moitas alternativas. Se hai, pois, animais catalogados ou flora catalogada que necesita, pois, unha especial protección, pode que o parque eólico non vaia para adiante por isto. E temos moitos exemplos de grandes instalacións, non só na cuestión eólica, senón de grandes proxectos que afectan o territorio, non? Pois desde minaría, etc., non? Que se teñen posto en andamento e que teñen sido definitivamente declarados nulos por non ter unha protección adecuada do medio ambiente. Este tamén é un papel que eu penso que as administracións locais deberían traballar, porque teñen os recursos para poder facelo, non? A veces é un traballo de investigación duro que de forma amateur ou amadora é difícil facer, non? Voltando ao caso da Groba, pois ali existe pois un instituto social desde fai moitos anos que ten feito esa labor case de forma desinteresada e agora podémonos aproveitar dese traballo feito. Pero hai moitos sitios onde non hai pois ou asociacións ou colectivos ou algunha institución popular, digamos, ou social que teña feito ese traballo. E ás veces as institucións públicas tampouco teñen feito ese traballo. E hai que contratarlo a peritos que fagan esta labor. E ás veces encontrámonos con moitas dificultades, porque se aquí temos un plazo de 30 días nunhas alegacións e hai que ver, porque o traballo está feito, está sen facer desde cero, e hai que chamar a un arqueólogo para que se poña a revisar todo o concello a ver o que hai, lóxicamente iso é inasumible. É inasumible. De feito, encontrámonos veces que nos chegan e nos pomos en contacto con especialistas e nos din é que é imposible.
directamente. Necesitaría un ano de traballo ou 2 anos de traballo para facer un traballo de campo, catalogar, buscar o que hai, e desde logo recursos económicos, que se trata de informes caros, claro, que necesitan unha remuneración moi alta, pasa un pouco de sempre. Nas zonas onde se sabe que hai patrimonio a coñecer está moi ben investigado, pero hai outros territorios onde houve un desleixo ou un desinterese, e ao mellor tamén podería ser, non sei se pode ser este caso. Seguramente aquí non haxa feito un traballo de campo exhaustivo, neste sentido. E era bo que houbera un traballo de campo feito, porque é un dos argumentos que mellor podemos aproveitar. E podémolos aproveitar por 2 motivos. O primeiro é porque os tribunais, neste caso o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, que é o competente para resolver en última instancia sobre a viabilidade dun parque ou sobre a autorización desa licenza, ten sensibilidade neste sentido. Hai unha sensibilidade, hoxe en día hai unha sensibilidade por parte dos tribunais, unha sensibilidade política en xeral, sobre as cuestións medioambientais. Unha sensibilidade que hai anos non existía. É certo que seguramente podría haber unha sensibilidade aínda maior, pero hai a suficiente, penso, para que na maior parte dos casos, se hai patrimonio ambiental afectado, poidamos ir ata o último, hasta as últimas consecuencias. E despois temos un marco normativo, que é o marco normativo da Unión Europea, onde tamén hai un interese alto pola protección do medio ambiente. Moitas veces é máis formal que material, porque esa mesma Unión Europea que nos crea un gran marco medioambiental e a que facilita despois un determinado modelo económico, pois podemos decir casi depredador, non? Para algúns territorios. Pero temos que nos aproveitar desas armas, non? Como, por exemplo, a estrategia da Unión Europea en biodiversidade, non? Que é o marco xurídico que nos vale moi ben para ver a afectación medioambiental. O cuarto punto que debemos ter en conta é a ordenación do territorio. Non me vou meter moito aquí, pero é moi relevante porque a construción dun parque eólico cambia a calificación do solo automáticamente. E todo solo pasa a ser solo industrial, digamos así, simplificando, non? Iso vai supor unhas limitacións moi grandes á hora do uso e explotación que poida ter. E ten moita relevancia, porque o que de algún xeito é presentado como algo favorable, e isto é así sempre informado nos estudios de impacto ambiental, dicindo que esa calificación é favorable, porque ter solo industrial, en principio, podría ser algo positivo, porque permite o desenvolvemento económico. O problema é que está só limitado a un tipo de modelo económico. É dicir, tú, se tes nun polígono industrial un solo, poderálo vender e dedicar a todo tipo de actividades que permita a lei ali. Pero se tú tes unha finca que só está afectada para a ampliación dese mesmo parque, eres refén completo dese parque. E nada máis. E cualquera, despois entraremos tamén niso, que o queira comprar ese terreno, terá que tamén subrogarse, digamos, someterse a esas mesmas limitacións, non? Entón, é importante ter en conta o cambio de clasificación. E que podemos facer para evitar isto? O primeiro é presentar alegacións. Pero penso que o dereito que nunca se ten moito en conta, incluso dentro do movimento asociativo, que está movéndose moi ben, ademais, para pôr estas cuestións en debate, non é tanto presentar alegacións no período de alegacións, senón personarse como interesados nos procedementos. Todas as persoas afectadas directamente ou que teñan un interese lexítimo no procedemento, polo parque, pódense personar no procedemento. E se a túa vivenda está afectada, o teu territorio, o teu terreno está afectado dentro da poligonal do parque, tes dereito non só a presentar alegacións, senón a ser parte do procedemento. Personarse significa que tú formas parte dese procedemento e podes opinar nese procedemento. É dicir, significa que non só son parte a administración e a empresa promotora, sino que deberán contar ca túa opinión e ca de todas as persoas. E eu animo a que todo o mundo se persone como parte
Non todo o mundo pode ser recoñecido como parte, pero, desde logo, persoas individuais, incluso persoas xurídicas que se vexan afectadas directamente, poden. Non pode, por exemplo, sempre unha asociación ou unha plataforma, poden comunidades de montes, sempre formar parte como interesados. Porque ter a condición de interesado significa que tú podes estar presentando constantemente alegacións. É dicir, debes che ter en conta desde o principio ao final e non solamente os 30 días de exposición pública. Porque tú, unha vez que presentas alegacións, que acontece? Pois que non terás coñecimento de nada do que pasa en meses ou anos. Entón, a túa desprotección é total. Se tú te personas como interesado, e se además o faz con abogado e procurador, non sei, no caso dun personamento aínda máis, bueno, por exemplo, en vía judicial, que eso veremoslo despois, terás coñecimento de todo o que acontece, de como a empresa vai respondendo, o que lle requiren as administracións, e poderás ir chequeando que se cumplan ou non se cumpla a lei. E verás afectados ou non afectados os teus dereitos, e poderás ata o último momento polo de manifesto, non? E isto eu penso que é algo que, en xeral, non se está facendo moito e que eu animo a que a xente se persone. Claro, o personamento supón a dedicación e supón, claro, un custe, pero tamén está en risco o teu patrimonio, non? E cada un pon nunha balanza, non? Canto lle custa, canto lle quero o seu patrimonio, canto está disposto a gastar en tempo, enerxía, diñeiro, en fin, en defendelo, non? Polas implicacións que ten. Entón, eu animo a personarse. Nós, cando nos personamos no procedimento, temos acceso a todo. Entón, automáticamente vemos como a empresa promotora vai respondendo ás alegacións, se achegou novos informes, se o Concello se posicionou ou non, podo requerirlle ao Concello, oye, posiciónese, opine sobre isto, podo consultar se hai outros organismos que teñan que opinar, pois unha confederación hidrográfica, opine, móllese sobre isto, é dicir, tes un papel activo, non eres un suxeito pasivo da administración e do procedimento, porque, senón, é o que che veña encima. Non sei como eso, esperar chover e ver a ver como te podes defender, non? Despois. E despois, ao mellor, é un pouco tarde, non? E que acontece cando finaliza o procedimento? Tú faz todas as alegacións, personaxeste no procedimento e, aínda así, se consigue unha declaración de impacto ambiental, se fai unha autorización, entón toca recurrir á vía judicial. Non queda outra, ese sería o trámite. É un recurso contencioso administrativo ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Pero, aqueles que non foron parte no procedimento ou non alegaron durante o procedimento non poderán recurrir. Porque o procedimento contencioso administrativo, e isto vale en xeral para todo tipo de procedimentos, contenciosos administrativos son continuum do procedimento administrativo, de modo que non poderás alegar nada novidoso que non alegaras anteriormente, senón causarías indefensión á empresa promotora, non? Supostamente, ou a propia administración. Ben, neste caso é a administración que é contra quen recorres, porque a empresa promotora tería a condición de codemandada ou de interesada tamén no pleito. Entón, isto é moi importante. Haberá que facer unha avaliación de se compensa, non compensa, que posibilidades hai. Pero hai que telo en conta, irse preparando para un posible recurso contencioso. Eu penso que aquí as plataformas e as asociacións son as que teñen un papel fundamental, porque sirven para acumular vontades. Entón, estas vontades acumuladas permiten facer recursos colectivos, non? En que non só recorre unha persoa que se expón a ben, eu agora teño que ir contra a Xunta, pois o custo que isto me supón, porque teño que contratar un perito que me faga un informe medioambiental, ao mellor un enxeñeiro que intente desmontar o tema da fragmentación, ademais, lóxicamente, abogado e procurador, e se perdo, condéname en custas, e as custas son entre 3 e 6.000 euros, porque están tasadas. Entón, alguén di, bueno, se vou arriscar todo ese tempo, diñeiro e tal, pois ao mellor non o fago, pero todos xuntos sí, non? Porque os gastos o que se fan é que se dividen, lóxicamente, non? E permite tamén un traballo máis profesional neste sentido, non? Isto é o que un pouco a Couga pretende sempre facer, que é acumular vontades para un traballo colectivo, non? Así foi no caso desas dónigas, por exemplo, que foi a última sentenza favorable, onde se crearon, neste caso, creáronse dúas plataformas por sensibilidades distintas.
Nunha asesoramos nós, noutra outros compañeros, que foi o que chegou ao Supremo. Nós tamén estamos no TSX, pero no caso deles houve un recurso da empresa promotora ao Tribunal Supremo que foi inadmitido e é o que permitiu que esta sentenza agora sexa firme xa, non? E penso que este é pois ben, como funciona o procedimento administrativo e é o que vos espera a vos, non? Cos procedimentos, cos parques que están en marcha. Fase de alegacións, personarvos como interesados, chequear que neses parques se concurren ou non, todo tasado na lei, como vos digo, en relación aos efectos sinérxicos, fraccionamento, patrimonio cultural, patrimonio ambiental, modificación urbanística que se pode dar, onde o Concello aquí ten un papel fundamental, porque quen aproba o pexón local, hai unha modificación automática dele, pode dar a batalla tamén nese sentido, e unha vez que se conceda a autorización, pois recorrer. Que acontece ademais? Que podes recorrer, conceder a autorización e o parque que se puña xa en funcionamento. Entón, haberá que logo estar moi encima. Tanto se recorre como se non, porque un pode avaliar, en fin, non hai probabilidades, porque efectivamente a declaración de impacto ambiental protexe os bens, non hai fraccionamento, non hai efectos acumulativos ou sinérxicos. Ben, o parque é legal, vai para diante. Entón entramos noutro escenario, que fai que esta loita se teña que soster non meses, senón anos, que é cando se construe o parque. O parque pódese construir, e a experiencia di que a maior parte dos parques se construen non atendendo os criterios de autorización. Entón, hai que estar moi encima de cando se construe o parque, porque resulta que despois o parque que se construe non coincide co parque autorizado. E pode que entón nos encontremos con vulneracións da lei, e poidamos ou ben parar ese parque ou evitar que se faga máis dano. Porque logo a empresa chega e di, ben, pois este muiño que me de estar aquí, vámoslo colocar aquí porque non é máis fácil. Resulta que para acceder vamos crear unha pista que non foi autorizada e pasa por tal sitio. Ben, todo iso hai que denunciarlo inmediatamente, polo en coñecimento da administración, porque pode aínda agravar os prexuizos, non? Ou facer que un parque que é legal e co que teñas que convivir, pois empece a ser auténticamente prexudicial, non? E esta e vou así xa terminando como a primeira parte, non? De como lle afecta a cada persoa ou cada veciño que ve afectada unha propiedade aos parques, esa é a construción do parque. Logo ten unha segunda parte, que é que pasa cas miñas propiedades. Resulta que eu estou en conta do parque, o poño, me alego, que acontece? Ben, para que o parque consiga unha autorización, ten dúas formas respecto dos terrenos. A primeira é que as persoas propietarias llos cedan, baixo o réximen que sexa, o réximen xurídico que sexa. Case todas acaban xogando a través da fórmula do que podemos coñecer como un arrendamento, un alugueiro de larga duración. É raro esas compravendas ou outro tipo de fórmulas. Pero independentemente da fórmula xurídica que se use, que cambia tamén en función de cada empresa, pode ser voluntario. Entón chega normalmente o responsable da empresa promotora visitando os veciños. Mire, vostede ten este terreno que xa foi declarado que forma parte disto. Cédeo voluntariamente con esta proposta económica que lle facemos. Entón pode decidir que sí ou que non. Que acontece se sí? Ben, pois que te sometes ao contrato que asinas con esa empresa. Lóxicamente, isto é unha cousa así xa básica de mercado, eles intentarán que darche o menos posible por el. O problema é que tú tes unha escasísima marxen de negociación, porque tú non, bueno, pois así non o dou voluntariamente. Pois tranquilo, porque se non o das voluntariamente, recorro á expropiación. A lei permite que aqueles terrenos que forman parte da poligonal e non se ceden voluntariamente serán expropiados. Entón encontrámonos co procedimento de expropiación. Aquí, nesa negociación, que haxa vontades colectivas asumadas axuda moito, porque se todos os veciños afectados din, mira, nós, ahora xa, ou nos dades tanto polo terreno, estas son as condicións que negociamos. E as negociacións son de moitos tipos, non só económicas.
Porque unha vez que un terreno é afectado pola poligonal, o seu aproveitamento está limitado. Isto acontece en determinados montes que dis, bueno, pois mira, eu teño aí un monte un terreno no monte, pois poño unha plantación, do que sexa. Piñeiros, eucaliptos, poder ser eucaliptos non, esa é a miña opinión, pero do que sexa. E resulta que non se pode. Non se pode porque hai unhas limitacións de altura que non o permiten. Entón, que tipo de explotación podo... Porque a veces hai terrenos que tampouco teñen moitas alternativas no mercado actual. Entón, ben, pois pódense negociar. Pois eu quero montar unha granxa ou algún tipo de explotación. Entón, bueno, a empresa pode negociar, ten marxen para admitir algúns tipo de explotacións, non? Claro, se non hai capacidade negociadora, intentará que o teu uso sexa o mínimo que establece a lei. Vale? Ben, entón, temos a posibilidade de cedelo voluntariamente, onde é recomendable que se faga tamén dunha forma conxunta e que a xente non faga individualmente porque terá menos forza na capacidade. Isto é como o que nos di, non sei, cualquier empresa de enerxía, soben o precio da enerxía, non sei, Endesa ou cualquier empresa, sube o precio, tú non tens capacidade negociadora. Dixe, mira, se non che gusta o precio que tens que pagar, pois sacamos o servizo. Ben, se colectivamente, non, houbera unha capacidade para dicir, pois todos estamos dispostos a facer unha especie de folga de consumo, igual a empresa di, caramba, que entón deixo de gañar, non? Aquí acontecería exactamente igual. Esa sería unha estrategia. Pero a maior parte da xente, con toda a lógica, decide que, a pesar de todo, non cede voluntariamente os seus terrenos. Entón entramos na expropiación. O xurado de expropiación permite expropiar eses terrenos. E, cando che expropian o terreno, encontrámonos ca determinación do precio, que é o máis importante. Bueno, pois a min que mo saquen, eu non lle dou voluntariamente, que me saquen o terreno. E a administración expropiache ese ben. O problema é a determinación do prezo. Hai todo un procedimento administrativo bastante complexo, onde hai como diferentes ofertas, eles fan unha oferta, tú tes un prazo de alegacións ao precio que che fan. Normalmente os precios que ofreces son absolutamente irrisorios. Hai casos de ofrecer, bueno, non vou dicir cifras, pero, en fin, miserias, pero auténticas miserias, de ofrecer 50 euros por finca, en fin, un despropósito, é un auténtico despropósito. Entón, para te defender nese procedimento de expropiación, terás que contratar tamén servicios xurídicos e servicios periciais, porque haberá que facer unha peritaxe da finca, porque logo, cando teña que resolver o tribunal o xurado de expropiación, terá que resolver sobre documentación, non valerá que tú lle digas, non, aquí isto eu creo que vale tanto, non? Nese procedimento que é contradictorio, non? No que as partes poden presentar os seus informes e contrainformes, finalmente determinas un prezo, pero o precio final é o que se chama o precio xusto ou xustiprecio. O precio xusto non é un precio de mercado. Este é un problema co que nos encontramos legalmente. É un prezo legal, non? Qual é a diferencia entre un prezo de mercado e o prezo legal? Bueno, o prezo de mercado é o que se establece segundo a oferta e a demanda, e os prezos de mercado están determinados, os precios legais están determinados ou vinculados a usos institucionais, a usos tamén de carácter público. Por exemplo, un precio legal co que todos estades familiarizados son os precios do catastro para a determinación do IBI, non? Ese é un precio que dicen, o catastro di que a miña finca vale tanto, a miña casa vale tanto, e por aí calculo IBI, pero todo o mundo sabe que ese non é o valor real, é normalmente moi inferior. É un valor que sirve para determinar un imposto. Aquí acontece igual, o xustiprezo non é un prezo de mercado. É certo que non se pode sustraer totalmente ao mercado, ten que se adecuar, ten que hacer unha certa converxencia, pero un pode acabar perdendo, literalmente, o seu ben por un prezo moi inferior ao de mercado. E debe tamén discutilo. Contra a resolución do xurado de expropiación, cabe tamén recurso á vía contencioso administrativa. E esta é a segunda parte, non? Que eu creo que é interesante explicar do que implica un parque eólico.
Non só é unha perda de bens, senón que é unha perda dos usos, ao meu xuízo, a instalación dun parque eólico, lóxicamente non todos os parques eólicos están nas mesmas circunstancias, e seguramente o parque eólico tiña que existir para a produción de enerxía, non? Pero supón un prexuizo moi grave para a zona, para o futuro do territorio, e que de algún modo ten que ser compensado. Aí é onde hai que dar a batalla fundamental, porque aínda non está explorada esa vía. É dicir, a lei non prevé formas de compensación, pero iso non implica que non poida acabar recoñecendo esa lei ou que de forma organizada non se poidan obter compensacións. No caso que comentábamos desas dónigas, onde se declarou nulo, o parque está construído. A desmontaxe dese parque pode valer millóns de euros, pois temos hasta eses millóns de euros de negociación. Haberá que compensar de algún modo, non? Tamén se pode exixir de algún modo, en este caso as administracións públicas teñen un papel capital, obrigas, pois, desde a reinversión de beneficios, en fin, muiños que poidan ter unha dedicación exclusiva para o territorio, non? Existe o caso do Concello de Muras, onde si que hai un aproveitamento comunitario, é dicir, que hai marxen de maniobra, que podes defender os teus dereitos e conseguir tirar tamén algún proveito, non? Que non só somos suxeitos pasivos do que os demais fan contra nós e nos queda máis ou menos aguantar. Ben, era así o que vos quería contar. Agora seguramente teñades preguntas de algunhas das cousas que dixen eu ou outras preguntas que se vos veñan á cabeza. Entón, pues nada, gracias por escoitarme e nada, quedo aí ao voso dispor. Sí. Boa tarde. Mira, antes quería facer unha pregunta ao fío de protexerse a nivel jurídico, non? Nos persoamentos sempre son costosos. Non é lógico desde o punto de vista jurídico que haxa marxe para todo, pero a nivel individual que custo podría ter un persoamento? En principio, asumible por unha persoa do común, quero decir. Sí, o persoamento non ten custe con a administración, digamos que é un dereito que tes tú a te personar. Entón, tú podes te personar sen necesidade, non exixe a lei, non estamos como na vía judicial, a lei non exixe que o personamento sexa a través de abogado. Non o exixe. Podes te personar tú e recibirás tú as notificacións. Ademais, hoxe en día todo o mundo ten un coñecemento relativamente alto de como funciona a administración, de manexarse de forma telemática, en fin, que se pode exercer os seus dereitos sen ser abogado, non? Entón, pode haber unha autodefensa sen excesivo problema. Claro, dependerá do perfil da persoa. Eu seguro que algunha persoa que ve afectado porque ten un negocio, igual que sabe facer facturas e moverse no seu negocio, tamén vai saber defenderse con a administración, polo menos dunha forma moi básica. Se do que falamos é dun personamento profesional, con un gabinete xurídico que faga ese traballo, lóxicamente está sometido aos precios de mercado que poidan ter os profesionais que se dedican a isto, que non son excesivamente altos para un personamento nun procedimento administrativo. Pero tal vez a vía lóxica será a través de asociacións, plataformas ou colectivos que se organicen para isto. Porque o ideal é que un mesmo letrado, eu falo por experiencia, se poidamos levar moitos personamentos, porque coñeceremos moitas situacións, e non que moitos abogados representen a moitos. É unha cuestión de concentración de forzas, e non vai por que sexa a través da couga, nin de outra asociación. Pero non é custoso nese sentido. Creo que hai formas de poderlo facer. En última instancia, no caso de te veres obrigado a ir ao personamento en vía contenciosa, onde si é obrigatorio a presenza de abogado e procurador, sempre podes recurrir aos abogados de oficio, que prevé o Estado, que son abogados e abogadas absolutamente competentes no seu traballo. No meu caso, o que diste, fixeno a título individual e negaron. Dixeron que non iba ningún muiño directamente na miña finca, co cal que non me correspondía. Pero ao fío de todo isto, falas das asociacións, e eu quería falar tamén do que eran as propias administracións locais, non?
Dúas preguntiñas. Antes de unha exposición pública do Parque Eólico, hai unha comunicación entre a empresa promotora e a administración local para dar o visto bo ou algún tipo de recepción a ese proxecto? E unha segunda, a administración local non debería de ser a primeira en defender o ben común e persoarse como entidade? Son dos preguntas interesantes. A primeira é unha cuestión estrictamente procesual, é que non ten que dar, a administración local non ten que dar un visto bo inicial. Digamos que nese sentido é igual de pasiva que o resto dos administrados, vese afectado. O que ten unha posición privilexiada, porque non é cualquera. Non? O Concello non é un cualquera, ten os medios, os recursos, o coñecimento, trata a administración autonómica de outra forma. Non? O que ten é un coñecimento previo, antes que a maioría dos veciños, de que se vai tramitar, pero el tamén se somete ao mesmo trámite de alegacións e os posteriores que poida haber. É estrictamente ligado ca segunda pregunta. Claro que a meu xuízo deberían ter un papel fundamental. A lei prevé ese papel fundamental das administracións locais. E pódese facer con base en dous argumentos estrictamente xurídicos. O primeiro é a defensa do patrimonio cultural, ambiental, do Concello, do que a quen lle corresponde a súa custodia é a administración local, non? Pero o segundo é porque tamén polo principio democrático, polo principio de defender os intereses dos seus veciños, non só os intereses do Concello. Entendes a diferencia, plano? Unha cousa é a administración na defensa dos seus dereitos como administración, digamos, como suxeito, porque incluso se pode ver afectadas as súas propias propiedades. Hai sitios que pode ser, non? A ver, non unha propiedade pública que non é susceptible de construir un parque nela, pero pode ver os seus intereses, non? O seu interés político, o seu proxecto, non? Pero logo está a defensa do principio democrático, que é a defensa dos dereitos dos veciños, non? O que non pode o Concello, e aí é unha limitación legal, o que non pode defender posicións de parte. Iso sí que non se lle pode pedir a un Concello. Un Concello non pode decidir que apoia e se toma partido polos que están a favor e non polos que están en contra, ou viceversa. Iso é o que non pode, a lei non lle permite. Vale? A lei non o permite, pero o que sí que ten obriga o Concello de defender o seu patrimonio, o medio ambiente e defender os intereses colectivos. Non? O que non pode decir, bueno, eu vou defender os intereses de parte pois de uns poucos veciños e dos outros non. Iso non o pode facer. Esa é a única limitación, non? Aínda que normalmente é bastante unánime. Nun Concello normalmente ninguén quere o parque. Diga, en termos xerais, non? É raro, unha vez un pode querer aceptar a existencia do parque na medida en que despois el, bueno, busque beneficiarse ou que sexa, iso sí. Pero en xeral, ninguén está a favor, non? Ou aparentemente, de algo que o vai prexudicar obxectivamente. Outra cousa é que teña un interese subxetivo, lexítimo, ollo, non o vou discutir eu. Pode ter un interese lexítimo, pois agora vaise montar aquí un parque e eu teño expectativa de que isto xenere emprego e a min, eu estou a favor desto. Ou de que a mí me contraten, ou de que, mira, collen e levanme estes terrenos que non valen nada, o que me den por eles, tal. Pero esos son intereses lexítimos que están fora do prexuízo obxectivo, non? Deixando claro a súa posición, o sea, primeiro tese que poñer en contacto co Concello, sí, antes da exposición pública do proxecto. Sí, porque o Concello é quen ten que facer esa exposición, non é unha cuestión procesual. O sea, o Concello que é coñecedor de que se van a levar esos proxectos. Sí, claro. Previamente. Sí, por exemplo, agora os concellos están recibindo, seguro que está eso tanto, de que o TSX, a raíz de algunhas das alegacións que se interpuxeron, os proxectos que foron catalogados como de prioritarios aínda simplifican máis o procedemento, non? Entón, puxeron o prazo de 15 días, o TSX acabou resolvendo que o prazo ten que ser de 30 días. Imaginade xa en 15 días estamos facendo alegacións a veces, en fin, incompletas, non hai outra maneira, teñen que ser incompletas. Só para ter unha cousa, temos todas as persoas que son da Baña, pero sí, os concellos, empezando por da Baña, e os alcaldes, as alcaldesas, non comunican nada cando les chega. Sabemos de Boatín que eu levo peleado con nós, a miña alcaldesa, peleado como un tolo, non comunica nada. De primeira man, hai que ir ali con sacudirle
tal, casa de encima, bum, todos os días. O sea, eso, para empezar, los de ellos non hai que fiarse de ningún. Quitando algún moi tanto, o de Mazarico e o de outros, que son públicos. O chollo está en que temos nós que meternos ali a facer os chollos. Esperamos por salir do Concello, podemos esperar sentados. Vamos a avisar cando esté colocado o parque. Pois eu quero decir agora para tallar o chollo e todo isto, porque non ten ninguna forma de explicarse isto, esperando que un alcalde mova un dedo sin que non se enchufamos. Eso xa non hai forma de facelo. Despois ten máis preguntas. Sí. Contestando as dúas, en realidade, as preguntas, porque van na mesma liña. Puño o exemplo do período este de exposición de 30 días, entón a Xunta, prevendo que poidan caer os parques por aí, está retrotraendo todos os proxectos, está os retrotraendo todos, non é o caso aquí que foron 30 días, pero noutros moitos, está retrotraendo o prazo para que se dicte novo período de exposición de 30 días prevendo que yo poidan tumbar por aí, non? A quen están informando en primeiro lugar? Os concellos. Nos traballamos para concellos tamén. Non nos informan. Claro, nós persoalmente, desde o despacho para o que eu traballo, tamén asesoramos a concellos. Os concellos que están en contra, claro. Claro, que son os que contratan. Entón, a nós inmediatamente nos están comunicando, oye, que nos está chegando isto da Xunta para que o publiquemos nos próximos días. O sea, hai un período no que eles xa saben, bueno, son uns poucos, son días, a veces son días. É unha cuestión non é significativo. Para mí o significativo é o que dis tú. É cual é a posición real, pero a posición real, digamos que se escapa ao análisis xurídico. Digamos que sería un análisis político, non? Xurídico non, porque xurídicamente os concellos actúan correctamente. Ás veces político, mas tamén de interés, claro. Claro, sí. Intereses espurios, non espurios, intereses monetarios. Sí, bueno, eu iso chamo ya todo interese político, non? Todo ese sentido da... Sí. Eu podo decir ben claro que todo conseguimos quitar unha delegación, costou ir ali e darlle leña cansada, é dicir, para conseguir unha delegación. Sí, nos temos presentado querelas contra toda a corporación en algúns casos, en parques. O sea, os veciños, ou a través de Acouga, presentar querelas criminais contra o alcalde e todos os concelleiros que autorizaron isto por non facer o seu traballo. Sí, vai contra o pleno, ou contra todos os que votaron favorablemente. Sempre, se hai algún que votou en contra, non. Non prosperan normalmente as querelas, porque a querela exixe bueno, en fin, que cometer un delito é difícil. Pero o que quere decir é que tú sí que podes apretar tamén a administración e colocar a administración, é dicir, que non sempre somos suxeitos pasivos, non? E máis se xa desconfiamos que pode haber máis intereses, claro, pero iso coñecedelo mellor cada uno o seu territorio, claro, non é algo que... De todos os xeitos, máis alá da cuestión estritamente política, a mí hai unha cousa que me sorprende, non? Que evidentemente todos esos informes favorables levan firmas que son tamén de técnicos, e os técnicos están avalando as fragmentacións, están avalando non hai posibilidade de tamén enfrentar a estes funcionarios que a priori están facendo unha interpretación tan sesgada da... Eso é moi difícil, é moi difícil, non? Polo propio estatuto que ten o funcionariado, porque estaríamos entón falando de delitos nos que o propio funcionario, a sabendas de que está cometendo un delito, o fai igualmente. Os funcionarios, en xeral, eu non o teño visto. O que teño visto é interpretacións dentro da lei o máis retorcidas posibles, pero sempre dentro das liñas, de tal maneira que a responsabilidade do funcionario é a responsabilidade administrativa da propia administración ou organismo para o que traballe el. E ir contra funcionarios concretos, incluso buscando pola vía penal, eu non coñezo ningún caso, habría que estudialo individualmente, analizalo moi en concreto. Agora, a responsabilidade sempre é da propia administración que autoriza. Pensa que ao final eses funcionarios, cando son funcionarios, porque
tamén se prevé a externalización deses servizos. Claro, estáse facendo. Incluso a propias normas de xilización que se foron aprobando nos últimos tempos se fan con un argumento razonable que é a sobrecarga de traballo que están tendo, non? Non dan abasto. Entón, como non dan abasto, estáse subcontratando. Pareceme que a convocatoria de parques eólicos e todo eso é unha oportunidade importante en Galicia, por lo menos, para que, dunha vez por todas, nos interesemos polo noso territorio, que coñezamos as posibilidades que temos, polo patrimonio que temos, e todo eso. Creo que é unha gran oportunidade. Gustaríamos saber moito máis do que sei para poder aportar neste debate. Pero fago unha pregunta. Nos, convocados, porque nos puxeron encima un territorio marcado para parques, un poligonal, primeiro, xa, a mí os cursos como primeira obxección, porque os poligonais non contemplan concellos íntegros, non que sean partindo un concello ou collendo dos concellos. Eso non podría facerse, creo que sería moito máis fácil que a administración actuase, e sobre todo de cara a recursos que poden vir de fora. É moito máis fácil conseguir recursos para un concello que está xurídicamente constituído que para un cacho de un concello por aquí ou por ali xuntos. Sobre todo refírme a fondos europeos, como pode ser, por exemplo, o Next Generation, que podían ir por aí hacia aí. Entonces, claro, hai moitos elementos aí que xogan. Eu non me podo poñer os parques eólicos, porque as enerxías renovables é un imperativo, é máis unha urxencia, é unha necesidade. Estamos vendo máis con esta situación que temos agora de enerxía eléctrica. Entonces, eso está claro que non podemos dicir que non. Agora, hai que poñer condicións. Hasta que punto podemos chegarnos? Porque a mí gustaría que esta reunión, por lo menos para mí, me servise para que nos unísemos todos tamén un pouco en bloque para ir, primeiro, como parte de eso, estar aí presentes e ter todo o dereito desde o inicio hasta o final. Non seamos excluídos en ningún momento. Eso creo que é o primeiro paso que temos que dar, os que queiran, pero o importante sería que toda a comunidade funcionase. Por eso digo que se centrase nun concello, pues sería moito mellor. Pero hai unhas cuantas cousas que teríamos que ter sempre presentes. Por exemplo, que a riqueza que xeran, que sea nosa, que se pregunta, que nos... Fago unha pregunta tamén, son moitas xutas. Nós podemos concursar a montar tamén os parques, o mesmo parque eólico. Podemos nós facer unha oferta, ben sea constituindo unha compañía, creo que non é posible, pero bueno, unha empresa, no sentido, ou asociándonos con unha empresa determinada, para que eso revirta, non como se fai, como se está facendo agora, que a quen se lle pon un muiño, unha torre, se dá unha indemnización, pero é que non é ele o afectado, é que todo o territorio é afectado, por tanto, eso tiña que revertir en toda a comunidade sobre a comunidade de montes constituída, pois, bueno, podría determinarse por comunidades de montes ou así. Teño moitas máis cousas, pero esta cuestión creo que sería moi importante para nós, por lo menos para mí, para ver como nos colocamos antes. Vaya, suscribo 100% do que dixeches, vaya, pouco teño que acrescentar. Desde logo que, por darlle a volta á tortilla, penso que é unha boa oportunidade tamén, non? Como apuntas, digamos, de reencontrarse co territorio, de reencontrarse co patrimonio, é dicir, ollo que o que tiñamos abandonado non era... sí que valía, váyase vale, que vale millóns e millóns de euros, están dispostos a sacárnoslo os outros e sacárnoslo a nós. Entón, en fin, que iso é algo que compartillo. O que creo que está por explorar, e en principio nada o proíbe, é dicir, non existen normas que o proíban, é a posibilidade de buscar algún tipo de compensación ou negociación. Cando sexa xa inevitable a construción dun parque, porque tamén, lóxicamente, comparto contigo que os parques algúns terá que haber, é dicir, non, a enerxía terá que sair de algún lado. Terá que sair de algún lado a enerxía, non? Está claro. O que acontece
é que haberá que determinar se é proporcional, se o dano que se causa o dano que se causa cai todo para un lado, os beneficios caen todos para outro, en fin, que cando unha infraestructura desta se pon en andamento, incluso o interese colectivo, é dicir, os parques terá os que haber, pero se igual estamos nun territorio que ten unha capacidade produtora xa para 3-4 veces a súa propia población, igual aquí xa debería haber unha moratoria e non construirse máis parques, terán que construirse noutros lados tamén, non? E entro aí co da compensación. E se teñen que seguir construindo aquí porque haxa esa decisión, bueno, pois, colectiva, de algún modo, haberá que buscar formas de compensación. Non temos un marco, non temos unha lei, estará por facer, mas espero que se acabe facendo, non? Unha lei que regule isto de verdade, de como compensar as comunidades afectadas polo parque eólico, cando falo das comunidades humanas que o viven, non da comunidade autónoma, que tamén a comunidade autónoma podería ter, pero tampouco impide nada que houbera algún tipo de negociación, non? O caso do Concello de Muras que se explorou aí foi unha alternativa, hai máis en todo o Estado, exemplos, e non só do eólico, senón de outro tipo de instalacións deste tipo. Se nós somos os prexudicados, ou nós somos as prexudicadas, nós temos dereito aquí a algún tipo de fórmula de coparticipación. E aí sí que o Concello xoga un papel fundamental. Aí sí que o Concello é quen ten que aunar esas sensibilidades, porque formas de participación privada, sería magnífico que existiran formas de participación social ou comunal estrictamente privadas dentro do mercado libre, pois hai a participación a través de empresas que cumplan os requisitos que lle permita a lei para participarse, non. Que oxalá existiran cooperativas de produción en eólica que se foran proporcionais, que atenderan as comunidades que se ven afectadas, pero bueno, iso non é o proxecto que está en marcha, está todo o contrario, grandes multinacionais que buscan tirar o máximo beneficio posible descoñecendo totalmente o territorio, é dicir, hai empresas que descoñecen o territorio, é o máis parecido a como cando vemos os conflitos da América Latina, das grandes multinacionais americanas que van ali a expoliar. Pois estamos vivindo algo que ten paralelismos con iso, ten paralelismos. E penso que de forma organizada se podería explorar a vía de alguna forma de compensación. O papel dos concellos que se opoñen, polo menos que se opoñen formalmente, sería clave aí. Sí, total. Podía aterrizar máis en concreto. Sí, aterriza. Algo desde hai 15 ou 20 anos, unha cooperativa que está afincada na comarca, en Pellacos, teña unha responsabilidade importante aí nesas cooperativas. Nese momento, iniciamos un proceso para conseguir enerxía eólica e promovela nós. Non sei o que avanzou, pero neste momento vetóusenos porque non éramos unha empresa de gran escala de negociadora de enerxía eléctrica. E non sei, iso sí que o podíamos reivindicar para nós. E aí a Xunta, que os concellos, etc., tiñan que axudarnos en ese sentido. Totalmente, isto, calquera persoa o sabe, non? No ano 2007-2009 deuse este gran debate a nivel político, cunha lei que foi impugnada, que preveía, no fondo, reinvertir isto, non? Pero o decorrer político foi outro. Desde logo que eu penso que é unha liña a explorar. Digo dentro do marco que temos agora. É dicir, pensar que hai máis posibilidades que únicamente ser esos suxeitos pasivos do que acontece. Que hai máis posibilidades, que se pode apretar, que se pode negociar con as empresas. A creación de valor de dous muiños repártese para toda... Non, hai estudos de que un muiño pode xenerar destes novos nunha hora un muiño alrededor de uns 8.000 euros de beneficio. Iso é unha barbaridade, non? Iso non para as 24 horas tal. Si tú negocias cunha empresa mía, dos muiños son para a comunidade, o que se produce e temos electricidade gratis para nós ou, en fin, para cualquier outra cousa. Sí. Eu só quería puntualizar aquí o compañeiro que preguntou cando chegaba a documentación aos concellos. Eu estuve en 2 anos aí na cidade alcalde, e simplemente comentar que durante o período que estive eu
os que eran de ámbito estatal nin siquiera non lo comunicaban a nós. Teníamos que ter unha persona mirando o correspondiente, o BOE, para saber. Os que eran de carácter autonómico, sí que o día anterior nos chegaba un escrito, incluso nos viña un enlace da documentación, pero xa nos decía que hasta o día siguiente que se publicara no BOE non tiñamos acceso ao enlace, o sea, clicabas no enlace e non se accedía hasta o día siguiente que estaba publicado. Entón, que tampouco a xente non pense que o Concello ten un mes antes ou pode ter porque, non sei, si alguén pues, vai ali e lle comenta a empresa ou quen sexa, non? Pero que é das autoridades competentes, eu comento que había aquí na Baña e como pasou. Despois tamén teño que dicir que me parece moi xusto que todos os concellos oculten información ou non a dar. Nós aquí, desde o primeiro día que salía unha publicación, a poñemos na página web, mandábamos bandos aos veciños, cartas ás casas, organizábamos charlas, como ahora mismo o Concello está colaborando nesta. Quero dicir que fixemos varios actos en plenos, todos os concejales, toda a corporación, poñéndonos en contra non das energías eólicas, sino de como queren impoñer aquí o eólico. Quero dicir que non... Sí, habrá concellos que funcionan de unha maneira e outros que funcionan de outra. Pero que non son privilegiados en ter información, eu dou fe nese aspecto porque era así, os de ámbito estatal nin siquiera se molestaban en decirnos cando iba a salir publicado, e nos de ámbito autonómico sí que o día anterior nos chegaba un comunicado de industria generalmente, donde decía que a partir de mañana sale publicado, tal, ten usted a información no seguinte enlace, pero o enlace hasta que estaba publicado non tiñas acceso a documentación. Entonces, quero dicir que ao final non é que os concellos teñan aí pois esa capacidade de saber as cousas con antelación. Sí, eu por eso decía que co Concello que é unha cuestión... Sí, espera, pero termino, que era unha cuestión procesal, que é unha cuestión que non era sustantiva, non? O que sí que ten é xurídicamente unha posición de primos interpares. Iso é innegable, non? Sen prexuízo de se recibe a comunicación o día antes, 3 días antes, ou lle filtran información porque hai, digamos, esta información circula, digamos, igual que coñecemos nos ámbitos políticos circulará. Pero sin meterse aí, estrictamente no tema procesal, é esa. Pero unha vez que arranca, o Concello sí que a lei lle atribúe un papel de primos interpares, non? De un por encima de entre os iguais, non? Que tenga capacidade... Logo, todos os concellos, claro, para facer as alegacións, para... non todos os concellos son iguais, iso está claro. Digo, de recursos. Sí, sabemos, non? Que? Ahora que xa sei que o alcalde da Baña, por certo, un dos únicos que deu xa razón toda. O que pasa é que o que se hagan as cousas non quero decir o abogado ou o outro da Gana non poden negar. Eu sei. Non poden negar ninguén. Pero claro, eu quero decir que non vou fregar contigo. Non se trata de eso, pero quero decir que sí é certo que hai moitos concellos en donde, bueno, o pasan por puntillas, ou miran para... Chegar ali e negarse unha cousa. Por exemplo, outro día cheguei preguntando por unha cousa. Non me dio unha palabra que non vai entender ni isto. Dice que esa palabra sabes que me dixen. Sí, está aquí o onte. Sí, vale, eso vamos a ver. Eso que aquí na Baña se sei que na Baña houve un traballo feito, e además unha cousinha tamén, na Baña que non gozo moito do xogo da Xunta, pero tamén, se ia para o Goberno Central, pasaba a cabeza Santa Comba. Santa Comba, eu chequei do Goberno Central, non tiñamos ningún tipo de información, e publicamos igual, e mandamos bandos igual, cando nos enterábamos. Porque o Goberno Central era un partido, ¿entiendes? Eu non quero decir nada. No, pero non quero decir que... A mí non me chama Pedro Sánchez para decirme... Claro, ojalá. Claro, o tema está en que aquí a xente estamos... Sí. O importante é a información. Claro. Funciona desde o primeiro momento. Claro, funciona por o tema de que se a mí... A nosa aula, pues, non me convence porque é do que tal a mí non me dá, pues... Cada boquinha, e hai que ir aí onde é bom, mira, esto, aquilo outro. É o que decíamos, estamos tendo a suerte que a maior parte, ou prácticamente todos os parques de carácter estatal, a Xunta está nos parando. Entonces, por lo menos xa non temos que pelear contra todos. Temos algúns que... Claro, pero o problema é que están a botarnos, o sea,
declaran o informe medioambiental, no noso, no caso eu, vindo por Chan, que hai un problema de, como din eles, de que, como se chaman, dos parques que se solapan. Esa é unha parvada, é unha palabra que din a xente para que non entende nada, non se solapan nada, non é solaparse nada, fan un parque encima do outro, proxectan un encima do outro, e hai unha pelea tonta. Entón, engañan a xente, din palabras extrañas, como solaparse e todo eso, e se non van a diccionar, non saben que quer decir. Como se falan unha poligonal, moitos non que era unha poligonal como hai pouco. Falaba en chino. Ese é o problema que ten as autoridades, é o problema que ten, o problema que ten. O problema que te veches, ti, por exemplo, o problema non o digo, a cousa que te veches, ti, ao mellor, non sei, a información que se daban ou non, pero ese ten outros sitios, e andar a esa información, los alcaldías estaban ali horas esperando, para que unha secretaria mandada, e además un asesor, me fixeran un documento, e me tenían que dar en 5 minutos, pero un par de horas. Sí, eu entendo que hai de todo, efectivamente. Non que hai todo, non. Que funciona moi mal, a institución autonómica e a local se non quero citar. É un desastre, goberne quen goberne. Da igual que se un que se outro, é un puto desastre. Falando claro, porque non se pode estar a porta do Concello todos os días para que me den dúas cousas. Unha mañá inteira para que me den non sei que. Iso é normal. Non, Está señora, científico, non decimos igualdade. o digo que non é normal. Eu creo que aquí non pasa. Sí, para aí, Imos... Eu non quero Que sí, que che entendo, que non falas... Eu podo falar a miña casa, tiña algo no meu Sí, sí. Bueno, pero agora seguimos con... Pois, así para ir rematando, que xa logo é a hora da cea, non? Nada, non sei, tedes algunha, se tedes máis preguntiñas, non, sobre isto? Unha que é puntual, é de cartos, é dun proxecto que se ha feito. Nos temos un parque, o sea, parque, acabo de decir, que se solapa, acaban de... A Xunta acaba de informar de, o sea, un papo de o día, informe negativo, por culpa de que, claro, ven capaz que hai esa cousa, de que se solapan dos parques. O mellor xente non vai falar delo, o parque Santa Comba, o do Monte Silvarín, todo eso por aquí, o sea, Vila Martiño que nos unía a todos. Poníamos a parte de Santa Comba, parte da Baña, parte do Valadura. Que agora o dividiron, fixeron a sala gallada e fixeron en 3. Entón, o que nos pasa a nosotros é que nós estamos notificados para no 2012 notificarnos o tema de o que firmou xa, que ten todo firmado. Entón, o tema é xente que xa morreu, firmou contratos. Esos contratos, desde 2012, é que non está claro, nós temos documento, pero non está claro o que dura. E pensamos que son 50 anos. Eso estará determinado no propio contrato, claro. Se vira un contrato, diríache. Que non poden ser a perpetuidade, pois non existe un contrato a perpetuidade. Non, marca plazos, pero o contrato é moi ambiguo. Seguro, vamos, as empresas normalmente intentan... É moi ambiguo porque non se... Pero pode ser de 50 anos, pode, claro. Os parques están feitos para que eses contratos se vayan subrogando. O parque non se fai para 50 anos. Non. O parque, ou como mínimo, o investimento é gigantesco. Unha empresa ten que dimensionar iso a moi largo plazo, ten que se asegurar que... Pero o tema da xente que xa morreu afirmou, o tema é se pode decir algo. Ten un carro que non fixeron, non? Os contratos asinados en todo caso, os seus herdeiros terán que tomar conta desa situación. Entender, non son nulos necesariamente, salvo que se contemplara unha cláusula dese estilo. Isto leo literal, como mandar. Os contratos de servidumbre por 50 anos de menos de 100 euros, é o que pon aquí, porque xa o que pagaron. De menos de 100 euros, se poden ser considerados unha estafa. Home, a ver, desde unha perspectiva así, digamos, de comentario popular, claro que é unha estafa, pagar 100 euros. Outra cousa que tú podes iniciar un procedemento declarando a nulidade porque ahora consideras que é un abusivo. En fin,
Por iso eu falaba de que hai que organizarse, hai que ver, hai que non aceptar este tipo de cuestións, porque tú non sabes cuál é o futuro. Esas persoas faleceron, os seus herdeiros agora encontranse con ese contrato e que fan? Creo que aquí ninguén se explicou dunha cousa, que debían explicar todo. Aquí hai moito comunal, na Baña. Non, aquí non. Aí está a cousa, aí está o problema. O problema é que temos nós Vos, sí, hai comunal, sí, hai comunidades de montes. Comunidades de montes, pero que aquí se non queda ninguna. Se pon todo e non hai ninguén. Aí está o problema. O problema é que se van tocar aquí a señora do meu, e digo muña da toaleira, e a miña non vai, a señora vai decir que si, como digo, que si se van a miña. Sí, sí. O problema é ese. A unión aquí é moi difícil. Bueno, en xeral... O que está claro é que se fora boa cousa, todo o mundo quería. Porque quedaba xa todo na ciudad. Os camiños están o que fixeron os carros das vacas antigamente, que eso sí que era conveniente que se fixeran, pero está sin facer. Todo o que vale para algo queda na ciudad, o que non vale para nada, o que nos ven joder o que estamos aquí, pois é o que nos traen agora. Sí, eu o fío desto da enerxía que falabades antes, eu creo que non la están colando un pouco coa situación que hai agora mesmo. O sea, a enerxía, efectivamente, é imprescindible, move todo, non? Pero que eu saiba, para os aeroxonadores non moven camións, tampouco, hai outras alternativas. E, sobre todo, hai que ter en conta que as enerxías debense de producir onde máis se consume, por o tema do transporte, que iso ten uns gastos e ten unhas perdas, e a parte onde se implantan de maneira masiva, acabanse convertindo, como ti mesmo dixeches, en Sudamérica, en áreas de sacrificio. E que iso non se compensa nin económicamente, nin con nada, porque iso ten unha perda de valor para todo, que iso queda aí para sempre, para séculos, se ti queres, non? O sea, co tema das enerxías hai que mirar a parte dando outro tipo de opción, porque non podemos seguir intervastando todo, sin falar ao mellor pois, de autoconsumo, sin falar ao mellor de comunidades enerxéticas, sin falando ao mellor de menos depredación. Hai outras alternativas, porque con este camiño, e aparte nós se nos acaban convertindo nunha área de sacrificio, ninguén está en contra da enerxía eólica, efectivamente. Eu vim para aquí, polo camiño, aí Ponte Macea había unha farmacia e tiña un eólico. Ninguén para a tirar unha pedra, a farmacia, non? Pero nós o que estamos en contra é deste modelo depredador, abusivo e a parte que acaba na man de catro, que son os mesmos. Son os que pon os moinhos, son os mesmos os que poñerían unha central hidroeléctrica ou se lle deixasen unha atómica. O sea, é o mesmo. Vamos a ver, acabamos co de sempre. Acabamos sendo presas dos negocios de catro para que nos arrasen. E isto non se pode permitir de ningún xeito. Penso eu, Pouco máis que decir aí a túa reflexión, vai. Tengo boas reflexións, preguntas non, pero reflexións temos das boas, non? Eu sí tiña unha pregunta sobre o que comentou el antes de personarse. Bueno, nos, como sabes, desde a Asociación de Veciños de Salamede de Monte promovemos que a xente se persone, fixemos un modelo que ti revisaches tamén para presentar, hai xente que xa está personada. El decía que aí, por exemplo, non admitiron porque o que era o muiño exactamente non iba sobre unha finca súa. Entendo que a finca sí estaba dentro da poligonal. Sí, a finca, a casa, as fontes, o a miña pregunta é, non hai unha indefensión para naqueles casos en que se denegue a posibilidade de estar personado para os veciños que efectivamente non temos o muiño encima, pero sí temos propiedades dentro da poligonal. Pois, efectivamente, esa claro, é a pouco a diferencia de facer un personamento profesional, non porque os quitos de personamento fora mal feito, que seguro que estaba ben, senón porque hai que recurrilo. Hai que recurrir esa denegación de personamento, hai que xustificala ben e levala en última instancia a vía judicial. Porque tú sí que tens que facer valer os teus dereitos porque tes un interese lexítimo indiscutible. E hai unha doutrina do Tribunal Supremo respecto da aplicación extensiva da figura do interesado que é impepinable. Que a administración non a queira acoller é porque defende un interés de parte, lóxicamente.
é que confían que a maior parte da xente non vai recorrer. Pero eu animaríate que se estás en prazo, claro, tens que estar en prazo, recorras ou tentes un novo personamento para reactivar o prazo, ou, en fin, ou algunha posibilidade sempre se pode buscar e facer valer os teus dereitos, porque neste caso cualquera que teña un interese lexítimo afectado, e iso é unha interpretación que hai que coller no sentido máis amplo da palabra, pois debe formar parte do procedimento porque se vai ver afectado directamente. Iso hai que defendelo en vía judicial, se necesario. Vamos a ver, isto que propón, evidentemente, o que propón era todo afectado xa por defecto, debería de ser parte do proceso. Sí, pero non é. Non ten sentido de que estes señores cheguen aquí, o que decía o señor, a poligonal, como a fan, veña, este territorio, todo, poligonal, aquí me poño eu, entre catro, repartímolo, e os veciños, que pintamos? Aplaudimos, esperamos a que nos saia, facemos unha alegación, e esperamos a que nos saia a día, e logo nos decimos, non. O sea, nin pintamos, nin formamos parte, nin se vai a contar con nós. Recurrimos a distintas administracións, e todas nos digo mesmo. O parque está no proceso de consultas a distintos sectores. Hasta que esta remate, vos non tendes nin dereito á información que se está circulando entre uns e outros. Xa foi intentado. Sí, pois hai que recorrer o non personalmente. Como ti ben sabes, os servizos xurídicos solamente están nas posibilidades de algún. E sabes que os xulgados, a maioría das veces, podes entrar coa razón debaixo do gafo e con hostia na cabeza. Exactamente. Sí. É vontade de quen te topas. Aquel día, o mellor da noite anterior que tuvo coa compañeiro, coa filla. Concordo ca túa análise sobre a realidade judicial. Podes ir cunha razón e volverse en ela, efectivamente. Agora, o que non podes é conformarte. Claro. Ou ter digamos, un pesimismo case antropolóxico de decir, bueno, como nunca me van dar razón, como isto entre cuatro, porque sempre habrá algo que rascar, e ao mellor non todos o consiguen, pero con que consigan a parte, ao mellor tú tamén te beneficias. Unha vez que consigamos que o xulgado se posicione sobre un personamento deste tipo, a túa sentenza será aplicable a todas as demais, e despois a administración xa non dirá que non. Pero aí tens que recurrir varias a casación, despois o que decide, o sea, son anos que saben... Sí, claro. Que non sempre coincide. Voltando ao tema desas dónicas, por ser así o dos máis mediáticos últimamente, cando se conseguiu que o Supremo inadmitir o recurso de casación e se confirmara a sentenza, o parque está construído e funcionando desde fai anos. É un exemplo. Iso é certo. Iso é absolutamente incuestionable. É a lógica que xogamos, é o marco que temos, son as reglas de xogo. O que pasa que nesas dónicas tamén se iniciou o proceso tarde, non? Quero dicir, non houve unha oposición veciñal no minuto... Non, pero o mellor resultado verá sido igual, porque aí sí que houve informes favorables ao parque desde o primeiro momento. E iso foi o que alegou sempre a empresa, incluso tendo relativamente razón. Dicindo, se a administración me está dicindo que todo o que fago está ben, por que non vou continuar? Se eu fose o abogado da empresa, diríalle, continúa. É que, mira, é a última que eu usei para implementar a noticia. Nos vamos dar por a batata. Nós temos un problema do parque ese, que agora nos queren ao goberno o informe da Xunta, ao día da Xunta, da negativo, o sea, para retomar o vello, o Vilamartiño. Entonces o Vilamartiño non acudiu a subasta eléctrica. Non ten dereito de conexión, ten dereito de nada. Sin embargo, o que é de agora, o segundo, que é de non sei de quen é aproximadamente, é do que é, non? Entonces, poden intentar vender os dereitos un ou outro para... O sea, ti tes o de conexión á rede e eu teño o de construcción do parque. O sea, sería unha cuestión mercantil que se me escapa un poquinho así agora para contestar. Porque esos son relacións mercantis entre as empresas e habría que verse... E non hai forma de saber nada... Bueno, teria que estudiar o caso, non me vou atrever a decirche que sí ou que non, porque non sei os pormenores. Que haya un movimento de maletins, é que unha hora eu vendo isto,
E complementar, porque tens dereito de conexión eu non teño. Non sei, descoñezo se se pode, claro, é unha cousa de fiar moi fino aí. E que parte de que da baña está todavía todos están sin, non hai ningún como o noso que está, ese que vira martillo que nos afecta a varios, a varias esquinas da baña de Santa Comba de Valodubra, ese está, ten todos os trámites feitos, non sei, pode estar caducado. Está caducado. Claro, poden... Está caducado. Sí, pero non dixernos que o que seguía vivo. Está caducado, incluso a empresa quedou, para que era de Áurica Galenova. E como se apareceu nunha sentencia de 2021 que Galenova aparece todo como moi vivo. Galenova meteu máis de 1 millón de euros. Entre a fianza que ten que poñer e o pago que anticipou, máis de 1 millón de euros. Non creo que sea un pago de terceiro ahora. Mira, Sí. un segundo. Poder un matiz acerca disso o que nós coñecemos, máis ou menos, os últimos acontecimentos que vimos e que os corroboran o que vou dicir agora. Antes, cando comenzaste sobre vos, falabas de que había 6 parques e 3 estatales, 3 autonómicos e 3 estatales que recibiran un informe desfavorable da Xunta. Iso é correcto. O informe desfavorable da Xunta é precisamente porque hai outros 3 previamente aprobados, que é o que estamos discutindo aquí, se están equivocados ou non, que van basicamente debaixo dos 3 estatales. Prácticamente debaixo, un único coincide exactamente do mismo. E, evidentemente, se hai un informe desfavorable da Xunta para esos novos parques, porque van encima dos outros que están autorizados, é porque están autorizados todavía. Entendeu? Aí está, evidentemente. Claro, administrativamente pode que haxa aínda que siga vivo o procedemento, o expediente, o cual non quere decir que non se poida alegar unha caducidade do procedemento. E os procedementos no ámbito administrativo poden caducar ou prescribir, e son prazos distintos entre sí. A prescripción opera de forma automática, a caducidade hai que alegala. Entón, neste caso, pois, en fin, eso xa habría que analizalo. O informe desfavorable Sí. Nese outro que está en un golpe, no 2016, cando 5 anos. E no 21, no ano pasado, volveron a darlle razón a Galenova. Señala que o ten vivo. Claro, pode estar, a ver, o que acontece é que aquí é un pouco máis lioso do punto de vista do proceso. Porque pode que haxa documentación, é dicir, elementos sustanciales do expediente caducados que se podan volver facer, que se podan actualizar, que se podan reiniciar. Isto pasou, por exemplo, no caso do Albariño 1, tamén na Serra da Groba, onde había un parque anterior, onde se reaproveitou a documentación, se alegou caducidade dos prazos, e a empresa que fixo foi unha actualización. É dicir, volveunos colocar cunha novo estudio, porque as caducidades, neste caso, poderíanse susanar, non? No caso de que houbera algún prazo que estuvera con un novo informe. Isto pasa sobre todo cos estudios de impacto ambiental, que se pasa demasiado tempo desde onde se fai o estudo ata cando se somete a exposición pública, e poderían pensar en solventalo por aí. Pero a experiencia di que os parques desta xeración son para, digamos que están para salir, e os anteriores, todos os que viñeron do ciclo anterior, que se paralizaron casi todos ca crise ou como consecuencia da crise, que foi aí o parón que houbo, porque a enxurrada eólica de agora coincide co tema da escasez enerxética e tal, pero de casualidade, porque este proxecto económico estaba pensado para final dos anos 2000, o sea, no ciclo ese que cando se debatiu moito no 7, 8 e 9. O que pasa que chegou a crise un pouco, o que fixo foi que se adiara este proceso. Pero moitas desas proxectos, empresas, incluso o tipo de eólicos que se puxeron están obsoletos, que figuran na información, na documentación, hoxe están obsoletos. Entón, eses parques poden reformulalos completamente. Agora que a Xunta se acollera técnicamente a iso para oporse, pois, perfecto. Perfecto que se opoña, porque vai no retrasar. Por eso eu dicía que de momento non hai máis parques estatais. Non me mollo a decir, non vai haber ningún parque estatal. Veremos.
Mira, tendo en conta que hai unha aceptación sobre o pexón, non? En efeito, eu recordo que nos entramos na página do Xiotuga, onde están, onde podes ver todas as normas que se aplican dentro do Concello da Baña, e ves, ves o pexón, ves unha lei de montes, non sei que outra cousa, está tamén o parque de Vilamartiño, do que falaba este señor. Si está caducado, o Concello podería pedir a súa retirada tendo en conta que afecta ao pexón do Concello? Pero a modificación do solo non se dá hasta que hai autorización. Xa está a autorización, xa estaría tramitado. Pois... Sí, vaya, que non teño así tanta información do caso. Penso que entón podería o Concello tomar medidas para que non haxa un cambio de calificación aí. Concello non, os tres. Bueno, os afectados, claro. Si, habría que explorar esa posibilidade, seguro que aí se pode facer algo, si. É o que intentamos hoy. Claro. Pero desto, outra dúbida. Que prazo hai que a administración, ou a promotora neste caso, que autoriza administrativamente para a construcción? 5 anos. 5 anos. Sí, en 5 anos, pero que se poden prorrogar. Sempre hai... Mira, o marco xurídico galego, por que favorece tanto este desenfreno eólico que nos está botando encima? Porque eu a priori penso, as grandes multinacionais, os noruegos cando veñen a instalarse aquí, por que deciden vir aquí e non van a Cataluña, e non van a Cantabria, e non van a Madrid, e non van a Castela León? Quero dicir, por que hai dúas cousas a ter en conta. Cando é competencia autonómica, cando é competencia estatal, como ten que ver ca potencia do parque, iso está establecido polo reparto, digamos, competencial do Estado e as comunidades autónomas, non? Entón, non é necesariamente que presupor, digamos, que a Xunta teña un especial interese en simplificar, que iso demostro cas leis de simplificación, pero non cas leis iniciais, digamos, o que aquela que chamaron a lei de depredación, non, que simplificaba os prazos, acortábaos, tal. O que significa que aqueles que se entende que teñen unha menor entidade, está simplificado o procedimento administrativo para poder. Entón, iso facilita que o parque se construa. Vale. Non é que sexa máis difícil o do Estado porque o Estado queira que sexa máis difícil, senón que por unha cuestión técnica da potencia que teñen e das instalacións requiren máis, digamos, máis elementos de tipo técnico a ter en consideración, non? Por que están vindo tantas empresas ou por que hai tanto aquí? Bueno, dicen Galicia tal o noroeste porque realmente non só afecta o norte de Portugal vese moi afectado. Polo visto, isto saben o mellor aí os do observatorio eólico, é pola posición xeográfica do sitio onde vivimos. Que? Donde hai protesta, donde hai máis protesta, hai un... Sí, pero iso é certo, e é inevitable. Iso é normal que sexa así, desde a perspectiva, non? Entrando nesta lógica. Pero hai unha posición xeográfica galega que favorece o vento. Favorece o vento. Entón, hai todo un territorio, e non é en todo o territorio galego. Hai unha ampla zona no interior de Ourense onde non hai ningún. E non é casualidade. É zonas que poderían ser golosas para eles, bueno, por sitios máis ou menos despoboados, con poboación tal, que podemos ir ali a por 4 pesos, quedarnos ali con un territorio. Pero non hai vento. Pero son que é o tema da baña, Que? O tema da baña, Sí. si te queren comer. Pero, sí, parece que hai unha saña especial aquí, pero que ten que ver tamén con a posición xeográfica. Hai uns informes así bastante interesantes que vos recomendo entrar na página web do Observatorio Eólico porque teñen os mapas do vento. E sale un mapa de Europa, mapas de Europa, ca potencia do vento. Que estamos xeográficamente nunha zona moi aproveitable para iso. Entón, ben, aproveitémolo nós para, digamos, como comunidade tamén, non? Para
para o noso autoabastecemento e non para o enriquecemento, para o lucro, non? En fin, o que podía ser unha oportunidade convirtese nunha especie de, o do contrario, non? Nun risco altísimo. Xoga un papel importante a protesta? Claro, é fundamental. Se houbera unha gran oposición popular non se faría. Hai outros territorios onde ten habido máis oposición e non se teñen feito, pero, por exemplo, en Teruel, que é outra das zonas moi afectadas, teñen un problema similar ao galego, moi similar, pero que ademais ali é unha zona que polo sol, aquí claro, por que non se montan plantas fotovoltaicas? Porque non hai moito sol. Non estou de acordo contigo. Alemania está moito máis ao norte. Sí, pero eles, se ves, eu é que estou así familiarizado con esta documentación, se ves os informes do sol, non todos os territorios, Alemanha é un país moi grande, non todos os territorios. Por exemplo, Huesca ou Teruel non está a moita diferencia nosa xeográfica, digamos, pola inclinación do sol ou que lle pode afectar, e hai moitísimo, teñen unha afectación enorme ali, que se estende ademais moi cara arriba. Na zona de Huesca, moi próximo aos Pirineos, acontece o mesmo. Eu estou moi familiarizado con esa zona e por iso a coñezo perfectamente, onde ademais ali se suma a cuestión turística, non? Que tanto lle afecta a eles, non? Son moitos concellos que viven do turismo ligado ao Pirineo, non? E aquí podría acontecer igual. Ben, en todo caso, seguro que en Santiago ou na Baña non temos os mesmos sol, seguro que noutros territorios como na Limia, onde son eu, que eu son da Limia. É unha zona onde hai moito sol ao largo do ano e non é nada comparable con isto, non? Non todos os territorios son iguales, pero polo xeral, incluso orográficamente, as empresas prefiren investir no outro lado. Entón, ben, hai como elementos de tipo natural e hai intereses por medio, e hai protesta. Claro, eso xoga un papel, claro que un papel fundamental, pero hai un nexo común, onde hai un aproveitamento económico obxectivo para este tipo de instalacións, aproveitan, apretan ao máximo, non? É dicir, que a protesta ten que ser moi importante, non chega cunha protesta formal ou mesmo institucional, ten que ser unha protesta moi contundente, que noutros territorios de Europa sí que se deu. No caso do Estado español, non ten habido unha gran oposición popular, a que ademais hasta que a xente o vive, quen se vai a opor a renovables? Eso non te hacía, a oposición va sendo aquí. Sí, está sendo pioneira, non? Vanguarda neste sentido. O caso, hai outros territorios en Cantabria, que de feito creouse un colectivo todo do norte, do norte do Estado, non? Que intenta coordinar esforzos. En fin, que eu creo que hai que socializar isto, non? Hai que socializar que non porque sexa renovable bo. Iso pareceme que é o importante. Entón, hai un elemento administrativo de como se produce, hai un elemento claro que ten que ver ca posición xeográfica do sitio, e pois pode haber un elemento da concepción que se ten do territorio por parte das empresas e das administracións. É dicir, no sentido de decir, na gran, digamos así, división internacional do traballo, que papel lle otorgamos a cada territorio. Pois este territorio vai ser produtor de enerxía, este territorio vai concentrar industria, os grandes planos onde participan as grandes empresas, os estados, as organizacións políticas e as organizacións sociais, claro. Pero eu decía iso basicamente porque, por exemplo, en Cataluña, para que se inicie o procedimento, a empresa que chega ten que ter xa unha parte moi importante dos propietarios xa apalabrados. Apoio social. Quero dicir, ou ten o compromiso de que os propietarios se suman ao proxecto ou xa o expediente non empeza o estudio. Sí, aquí podes non ter ni un solo metro cuadrado comprometido. Non coñezo polo miúdo a legislación catalana, pero sí que sei que ten medidas de reinvestimento. E iso tira moitas empresas para atrás. Iso aquí é o que se pretendeu no seu día. E as empresas parece que se opuxeron radicalmente a que as obligaran que ademais, o sea, que houbera un reinvestimento aquí, non tiñan interés. Pero non falo das empresas de aquí, que sí que o tiñan, senón do gran capital español
ou do gran capital estranxeiro, que a visión que teñen, isto xa é unha opinión personal miña, pero que vos digo, é unha especie de visión tipo colonial, non? As empresas que están detrás das promotoras eólicas, unha é Arabia Saudí, porque van a ter que explicar o negocio. Digamos, a percepción non é a de integrarse no territorio a producir riqueza, e eles levar a súa parte, lóxicamente, senón unha visión, pois chamémoslle así, como neocolonial do territorio que van. Colonial. Sí. Exactamente, cando falas dos papeles adscritos a cada territorio, porque hai manifestacións recollidas pola propia Esperanza Aguirre, onde na Comunidade de Madrid non ten un solo eólico, dicindo Madrid non está para producir energía. Eso está recollido nos medios de comunicación, é público e é manifesto. Sí. Creo que a ninguén se lle escapa, non? A ninguén se lle escapa que os grandes centros de produción de poder político español non se ven afectados por isto, non vimos aquí unha asamblea de debate político, non, pero iso non se lle escapa a ninguén, a cuestión é como podemos defendernos. Bueno, pois nada, gracias por me escoitar.